Vos sabedes o que está pasando en Australia estes días? Sí, estamos algo enterados do tema. Contanos, Alma, a ver, ti que sabes? Sei que a partir de onte prohibiron as redes sociais para rapaces menores de 16 anos. Entón, ti cantas horas dirías que usas as redes, máis ou menos? 2 ou 3 como moito. Sí? Sí. Boa, Nico, máis. Depende, entre semanas sí que non Claro, moito. entre semanas. Si temos exámenes ao mellor, incluso as uso 1 hora ou así, pero os fines sí que ao mellor pasaste un pouco máis, 6 horas ou máis, pode que as use. E ti? Sí, por aí tamén. Contra as 6? Sí, 5. E ti, Martina? Eu depende, pois, deso, dos exámenes, de se estamos entre semana ou en fin de semana, pero non sube de 5 horas, porque como que teño moi regulado eso. Guau, 6 horas, 5 horas, co móvil? Sí, porque, a ver, entre que ves series ou falas ca xente ou ves vídeos ou incluso podemos usar o móvil para estudar tamén, non ten que ser Bueno, só. claro. Sí, eso. Entonces, eso tamén sube o tempo. Pero sí. En a casa tendes aí algún reproche Sí, de meus pais, pais. de maiores? Sí. Sí, cando teño que estudar, que sempre me din que deixo o móvil, cando acabo, collo e dime, ponte a estudiar, deixa o móvil outra vez. Sabedes, non hai que decir quen, pero do vosso entorno aquí do instituto ou do pueblo, sente que tuve algún problema con alguén polas redes? Sí. Sí. Houbo moitas veces fotos filtradas ou cousas que non se tiñan que ver, e si que houbo problemas de ter que vir a Guardia Civil ao instituto ou cousas así. Queredes mandarlle para despedirnos un mensaxe aos maiores? Un mensaxe sobre non nos xulguedes tanto, ou xulgádenos máis, que nos diría, vos que vivides con maiores sempre no voso entorno, que nos diríades? Que non se centrasen tanto en que cando nos sale algo mal ou un examen ou calquer cousa que sempre se lle bota a culpa a estar co teléfono e simplemente a veces hai cousas que non entendes ou que non é todo por estar co teléfono. Exactamente, que non é todo polas redes sociais, nin polas horas de teléfono, nin... A ver, que ao mellor hai cousas que sí, que hai que estar máis centrados, e sí, pero non é todo culpa do teléfono. Que confíen, porque, a ver, nós sabemos onde nos metemos, máis ou menos. Lorena? E que non son tan malas como eles pensan.